A tapa deste ano? Este ano presentamos un trapo antojo, que é un capuchino, é unha tapiña quente para tomar directamente da taciña, que é unha cremiña de marisco con unha espumiña de caviar de erizos. Entonces, diante ao cliente, serviremos a nosa cremiña de marisco, leva rape, leva mexilón e leva langostinos e as súas verduriñas. Hoxe fai un día moi bonito, pero dámonos de conta que nesta época, un día de choiva, un día de frío, creo que vas en ruta de tapas e creo que é moi agradecida e moi reconfortante unha tapiña quente. Entonces... E por encima, en vez de espolverar cacao como nun capuchino, pues espolveramos un trituradiño de algas deshidratadas con huevo wakame. E xa estaría lista para disfrutar. Pois pues é como vir a tomar un café, pero non ten nada que ver con un café. Non, un café salado. non, aí está a máxia da hostelería, non? Que a veces non te deixes levar pola imaxen, sino deixate disfrutar polos profesionales e polo sabor que poñemos diante. Este é só un dos orixinais petiscos que se poderán saborear nunha nova edición do Santiago Etapas, a undécima. O concurso todo un clásico do mes de novembro na cidade comezou hoxe e rematará o 2 de decembro. Ata entón teñen tempo de degustar algunha das 101 etapas que se elaborarán nos 68 locais participantes. Os hostaleiros composteláns non dubidan en empregarse a fondo e mostrar toda a súa creatividade. Neste caso queremos ser moi pouco explicativos na información, non temos ningún problema en confesar todo o que leva, pero consideramos que o mellor de todo é comela e que a propia croqueta che explique. Bueno, hai unha pequena pista que se ve que é unha tapa doce, polo cal xa non unha croqueta salgada, así como antes non era un café, que era un capuchino salado, pois neste caso a croqueta non é salada, sino que é dulce. Entonces, eu animaría vos alguén dos presentes a que a meteran na boca que os dediños e todo anteiro dun bocado. A inauguración do Santiago Etapas celebrouse no Artesana Gastrobar, o establecemento que o ano pasado conseguiu o Premio do Público. Ata ali se desprazaron representantes políticos municipais e membros da Asociación Hostelería Compostela. Agora, só queda probar e valorar os mellores petiscos.